Hoxe temos a sorte de contar no espazo en común cun verdadeiro referente para nós, un referente político que é Ánxeles Cuña, pero tamén é un referente cultural, eu entendo que para toda a cidade, provincia, país. Queríamos aproveitar a rolda de prensa, queríamos aproveitar hoxe a súa presenza no espazo para compartir con vos a seguinte iniciativa que levará Ourense en Común ao pleno en materia de cultura. Todos sabemos cal é a situación da cultura no noso concello, todos sabemos que estamos nun momento tremendamente grave. O alcalde e o seu equipo de goberno empregan moito a definición, o alcume da Atenas de Galicia. Nós sempre dixemos que a Atenas de Galicia é un orgullo, formar parte de Atenas de Galicia é un orgullo, pero tamén ten que ser unha responsabilidade para quen ten responsabilidades de goberno. Nos entendemos que o trato do Partido Popular, do goberno do Partido Popular no Concello de Ourense, recordemos, a única capital, a única cidade das 7 cidades galegas, das grandes cidades galegas gobernadas polo Partido Popular, este alcalde non merece enunciar a frase de a Atenas de Galicia. Nin o seu alcalde, nin o seu equipo, non o merecen. Como denunciamos tantas e tantas veces, é o equipo de goberno responsable de que por vez primeira, en máis de 2 décadas, no Día das Letras, os libreiros non poderán sair á rúa para presentar, para que calquera veciña de Ourense tivera acceso á lingua e literatura galega. Son os responsables de que décadas despois o outono fotográfico non se celebre en Ourense, puxeron en risco a Moti. A día de hoxe está nunha situación esperpéntica a celebración do Festival de Cine. Poderíamos falar de tantas e tantas ataques á cultura no Concello de Ourense, poderíamos falar de banda de música e outras. Por iso decimos que non merecen enunciar a frase da Atenas de Galicia. Eles non son dignos para enunciar esa frase. Entendemos, ademais, que non é unha casualidade. Un caso podría ser casualidade, 2 podría ser preocupante por falta de xestión. Cando son tantos e tantos casos, entendemos que detrás existe unha política concreta de anular, de cercenar, de asasinar toda a actividade cultural que non sexa do seu agrado. Toda a actividade cultural que cheire a autoorganización, a autonomía, a cultura de base, a cultura alternativa, é cercenada polo goberno do Partido Popular. E insisto, e queríamos aproveitar que hoxe contamos coa compañeira Ánxeles Cuña, insisto, un referente cultural e político tamén no noso espazo, para anunciarmos que volveremos a levar ao pleno do Concello de Ourense a solicitude de dimisión da concelleira responsable en materia de cultura. Xa o solicitamos no seu momento. Naquel momento o Partido Socialista quiso abrir unha comisión de investigación referida á xestión do OUF, do Festival de Cine. Entendemos que o tempo pasou, que non podemos seguir agardando e entendemos que xa non son necesarias máis investigacións. A situación da cultura en Ourense é calamitosa e ten que haber responsabilidades políticas. E agora cedo a palabra a Ánxeles. Bueno, bons días a todos e a todas, moitas grazas por estar aquí. Naturalmente, un dos motivos polos que eu entrei na política foi precisamente pola defensa da cultura do ensino, para contribuir na medida do posible. Bueno, estou encantada de estar aquí e de trasladar como é a miña responsabilidade. Non só, claro que non é unha soa cuestión de preocupación, é unha situación de asedio, é unha situación terrible. Ourense é unha cidade, unha provincia con relato histórico, ese relato nos conforma. Non se entende Atenas de Galicia ou Auria, que diría Blanco Amor, ou esta cidade, os seus signos de identidade teñen todo a ver ca cultura. A xente de Ourense ama a cultura, e cando a cultura se fai con boa planificación, con sentido, sabendo cal son os obxectivos, a xente é receptiva. Iso demóstrao a nosa historia. Pero non falamos de historia, falamos de presente. É terrible que a ignorancia
A ignorancia é a xestión e, dende logo, os obxectivos a nivel cultural do Partido Popular o que leven é a esnaquizar, o que leven é a destruir o que ten prestixio, o que chega a ser un referente non só a nivel nacional, estatal, senón tamén internacional, como é a Casa da Xuventude, hoxe chamada Espacio Xove, e entón nos opoñémonos absolutamente, son dous modelos que nada teñen que ver. Nada, un modelo de xestión, de coxestión, un modelo participativo, un modelo dinámico, un modelo que defende e potencia a mocidade en Ourense, confrontado cun modelo onde queren levar o espazo emprende. Naturalmente, dende Marea, estamos polo emprendemento, pero noutro lugar, hai espazos. Iso dixo moi ben no último pleno no que se abordou esta cuestión Monse Valencia, defendendo a moción. Hai 3 espazos onde se pode ubicar este espazo emprende, que é o que quere o Partido Popular, pero quereo é un tramo do 2014 ao 2020 porque chegan os fondos Lidera, non? Vale, por que esperar tanto? Que se apliquen medidas e que realmente esta cidade, esta provincia, onde as pensións son máis baixas, os salarios máis baixos, pero pagamos máis por outros conceptos, sin embargo, estea a cultura neste estado. É terrorífico ese, dende logo, Benito Losada ou Marcos Valcárcel, que morreron hai 8 anos, que non son antediluvianos, que fixeron un labor de xenerosidade, pioneiros, pero non eles só, senón todos os seus equipos, que cando pensamos na Casa da Xuventude, pensamos en Fervedoiro, pensamos en Sementeira, pensamos en un lugar onde xermolaron moitas xeracións arroupadas por esta maneira de ben facer moi consciente, de apoio real pola mocidade. Pero como é posible que pasemos da sementeira ou do viveiro da creatividade, que vale para todo, que vale para os emprendedores despois, que vale para xerar tamén a cultura ten retorno, como é posible que se transforme nun espazo, nun ermo, cunha xestión incualificable, como pouco hai que dicir nefasta, por un estado de cousas moi denunciado pola plataforma pro Casa da Xuventude, con reivindicacións moi claras e con algo que toda a cidadanía debera apoiar, porque o que está en xogo é o futuro, non o pasado, é o futuro. Entón, neste estado da cuestión, a valoración obviamente non é que se trate de desleixo, non é que se trate de despiste, non é que se trate de abandono. As políticas do PP, tanto a nivel de sanidade, de ensino, de cultura, de medios de comunicación, está sendo moi clariña. Todo o que vaya nun sentido crítico, todo o que vaya a facer sentir, pensar, crear cultura como sinal de identidade non interesa en absoluto. E entón, resposta, xa podemos. Así se creou, e eu estive na defensa, houbo a lei de espectáculos que ten todo que ver tamén con esta cuestión, porque leva emparellada a lei de contratación, entón impídense accións na rúa gravadas con moitísimas sancións se non se cumpren os requisitos. Unha lei na que nos fixemos emenda a totalidade, despois fixemos emendas parciais, acabamos absténdonos para que saíse adiante, porque é unha lei necesaria, pero aí temos as consecuencias dunha lei sen rigor legal, con moitísimas eivas e nada participada. Polo tanto, o que nos imos levar, e xa temos registrado o Parlamento, é
a defensa da moción que saiu de Ourense en Común e do Partido Socialista de Galicia en Ourense, defendendo ese modelo de xestión, procurando a recuperación, xa que a titularidade é da Xunta de Galicia, aínda que, de feito, a casa deberá ser e é de toda a cidadanía, igual que os medios públicos son de todas e de todos, pero o PP os xestiona non só os medios públicos, agora que estades aquí tamén hai outros medios que polo feito de seren apoiados económicamente acaban tamén dando visións parciais de apoio propagandístico ao Partido Popular. Isto non é de recibo porque os cartos son de todas e de todos e pagados por todas e por todos. Dicir que eu teño na alma e no corazón a Marcos Valcárcel e a Benito Losada, teño a honra e o privilexio de coñecer dende as orixes todo a evolución do que é a cultura en Ourense, a repercusión e por qué algo que funciona de maravilla, algo que nos define, algo que enriquece unha cidade, unha provincia que está na cola de todas as provincias de España. Por que chapodar o que é absolutamente rico e o que permite evoluir e o que permite pensar e o que permite crear? Non se entende se non é por esta política depredadora, por este estado de sitio tan terrible. Bueno, hai moita ignorancia, pero tamén hai moita vontade de levar isto a termos belixerantes. Nunca a cultura, nunca tropezou ca tradición. Ourense ten moita tradición e é moi compatible. Nunca. Quen pretenda leválo a un espazo de guerra vai mal. O que tamén pretenda que sexamos amnésicas tampouco o vai conseguir. Temos memoria. E o legado destas dúas personalidades escintilantes, destas dúas personalidades xenerosas, destas dúas, digo estas dúas como impulsoras. Como é posible que desapareza un festival de fotografía con 35 anos de existencia? Dice que o máis era, ata o de hoxe, o máis lonxevo do mundo. Eu non sei se do mundo, de Europa, seguramente sí, pero esa proxección ubicaba Ourense no mundo interior e no mundo exterior. Como é posible que a banda deseñada, como é posible que todas as actividades vayan desaparecendo, non porque esmorezan, non porque non estean vivas, non porque non formen parte do corazón da cidade, si por vontade política de anular e deixar elevar todo a confusión do que é a cultura só a espectáculos máis choqueiros ou que tamén teñen que ter cabida, por suposto, pero non como único, como únicas manifestacións do que é a cultura. A cultura en Ourense floreceu, temos unha terra que nos pula, que non vai permitir que esquezamos esa forza viva da que somos herdeiras e xa as xentes tamén implicadas e afectadas. É paradoxal que cando no ano 2018 se nomea fillo predilecto a Benito Losada, o mesmo ano desaparece o outono fotográfico. Isto en calquera país democrático, en calquera país que moitos países blindan a cultura por riba dos políticos turnantes, blindan a cultura porque saben o que supón, o que saben que define a un pobo. E nos estamos por isto, pola vontade, polo traballo, pola congruencia, pola responsabilidade que dicía Martiño, que significa dicir e actuar con congruencia, defender o que de todas e de todos. Ben estaría que a cidadanía tamén respostase e non esqueceramos nunca o que nos fai medrar. Unha árbore sen raíz é unha árbore que seca, que morre.
Ademais, dicir que a cultura en todos os niveis, tanto espazos superactivos de xente que se entrega sen afán de lucro, como a xente que xa defende a cultura dende unha perspectiva profesional e que leva a Ourense, a ourensanía nos seus xenes, ten que ser coidada, ten que ser defendida. O que está facendo o PP é un aldraxe e un desprezo. Ningún pobo deseu e que ame a súa cidadanía chapoda e mata os espazos de creación. Ningún. Se queredes, podemos abrir unha roldiña de preguntas. Creo que para rematar simplemente dicir que o que levamos ao Parlamento son preguntas pertinentes, como que vai facer a Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado con respecto á situación do espazo Emprende, que creemos que debe ubicarse en outro lugar, e que mesmo na Casa da Xuventude tampouco deberá estar, por exemplo, os encontros, como se chaman, encontros os puntos de encontro familiares, que tamén terían que ter outros espazos, dende logo reactivar cousas como o Consello de Xestión da Casa da Xuventude. Só hai que mirar, confrontar as décadas de xestión maravillosa, con resultados óptimos e con experiencias das que saíron xente que hoxe ten tamén unha situación que foi arroupada na casa, co modelo inútil de pasividade, de control, de simplemente enfocar a mocidade como un espacio no que só ten que ser obxectivo o mercantilismo. Non pode ser. Para non absorber máis, e por se queredes facer preguntiñas, eu dicirvos que daremos conta, creo, máis periódicamente a partir de agora, de todo o noso labor parlamentar, porque estamos levando, aínda que non trascenda, aínda que esteamos pouco visibilizadas, estamos levando unha actividade frenética e a todos os niveis, presentando iniciativas, dende logo con respecto á cidade. Tamén imos falar do Castelo de Monterrey, tamén imos falar de Eulen no Museo de Ribadavia. Imos falar, estamos levando moitas iniciativas e daremos conta, como non pode ser de outra maneira, bastante máis sistematicamente que o que temos feito ata o de agora, que ás veces non é que non se queira, é que hai un pouco de exceso de actividade e de traballo. Non sei se... O de Belén, como está entón? Esa comisión se deu o primeiro paso, non? Vamos a ver, cando nos levamos a pleno a iniciativa para solicitar a dimisión de Belén do seu cargo, obviamente Democracia Ourensana felicitouna pola súa labor, porque entende que anular e asasinar todos estes espazos de creación pois é o seu programa electoral, polo tanto non contábamos co respaldo da primeira forza na oposición, e o respaldo do Grupo Socialista penduraba, digamos, a solicitude desa dimisión, penduraba do resultado da comisión de investigación sobre o Festival de Cine. Ben, o que acontece é que, como sabedes, as comisións de investigación ás veces non funcionan todo ben que deberían, e ese dito de si queres que algo non funcione, convoca unha comisión de investigación, non? Nos entendemos que non ten sentido. Houbo xa varias reunións desta comisión de investigación na que non se está poñendo toda a documentación enriba da mesa, na que as preguntas quedan sin resposta, e o único que é evidente é que o Festival de Cine, no caso de organizarse, chegaría organizado da man do Pazo Provincial. O Concello de Ourense perdería unha das súas iniciativas estrela